Ola, son Quino Vilas da cooperativa Cal3 Fotografía. Somos unha cooperativa de traballo asociado onde 4 persoas nos xuntamos para desenvolver un traballo de fotografía e produción audiovisual. Este é o estudio onde realizamos moito do noso traballo, pero tamén facemos reportaxes en exteriores, reportaxe social, reportaxe de bodas, calquer tipo de reportaxe que poida interesar a nosa clientela. Como Cal3 Fotografía xa levábamos casi 40 anos traballando na vila de Redondela, onde temos a nosa tenda, o noso estudio e onde desenvolvemos a maior parte do noso traballo. Aquí facemos un pouco de todo e entre as 4 persoas que formamos este equipo desenvolvemos todas as actividades necesarias para cumplir cos desexos dos nosos clientes. Non somos novos na nosa actividade. No sector da fotografía ou do audiovisual temos realizado traballos para administracións como o Concello de Soutomaior ou o Concello de Redondela. Tamén traballamos para empresas tan importantes como Gestamp ou Partenón en Redondela ou o Museo do Mar en Vigo. Calquera deles sería exemplo do noso traballo. Como cooperativa tiñamos moitas ventaxas, entre eles a da organización do traballo dun xeito moito máis participativo e democrático, a autoxestión da propia empresa e a participación entre iguales como traballadores de un proxecto. Desde o principio da constitución da cooperativa, un dos principais apoios que tivemos foi a Unión de Cooperativas de Galicia. Espazo Coop resultou para nós un apoio incondicional. Aí aprendimos moito do traballo que levamos desenvolvido dentro da cooperativa, pero tamén cara a fora. E, sobre todo, aprendimos a organizarnos internamente. Dende Cal3 Fotografía animamos a todos aqueles proxectos ou iniciativas que traten de implantarse hoxe en día a tomar a fórmula da cooperativa. É dicir, o cooperativismo é unha fórmula perfectamente válida e con moitísimas ventaxas para poñer en marcha calquera proxecto.